Que maravilla, que gusto estar esta noite aquí. Moi boas noites. Hoxe comezamos o Atrápame a Robert. Un concurso que vai dar moitas ledicias na televisión de Galicia e xa temos preparado o primeiro concursante. Xa temos aquí. Que tal, amigo? Como estás? Moi boa noite, que tal? Como estamos? Benvido. Moitas gracias. Moitas Todo gracias. ben? Moitas Gracias gracias. para él. Moitas Por gracias. suposto. Que tal, amigo? Nervioso? Estás tranquilo? Estás ben? Minca miña señora. Que minca miña señora. Ah, moi guapa, Moitas gracias. Moi guapa. Bueno, moitas gracias. De onde veñen vostedes? Vimos da casa. Da Vimos casa, da está ben. casa. Está ben. E viñamos Está pa ben. aquí. Perfecto, perfecto. Moi ben. Bueno, podíamos vir do traballo, pero non vimos da casa. Mellor da casa. Ben peinadiños, ben guapos. Non me pregunte casado ou solteiro, vale? Non me pregunte. Hai días. Vale, vale. Hai días. Moi ben. bueno, Bueno, aquí estamos na... nos chanzos. Nos chanzos. Efectivamente. Chanzos. Nos Chanzos chanzos arriba. do Atrápame a Chanzos. Robert, un programa que dá moitas ledicias, que hai un gran bote. Sí. Pero para chegar a él, tes que acertar 5 preguntas. Veña. Estás preparado? Estou preparado. Vai. Pois veña, moita sorte, amigo, e imos Vamos a ver. coa primeira. Cal foi o mellor dúo cómico da historia da televisión de Galicia? No. Viñemos a xogar. Aquí non podo fallar. As cantereiras das de Bullo. Pois iso é resposta correcta. Moi ben. Chanzo arriba. Empezamos moi ben cun acerto. Imos coa segunda pregunta. Cal é o mellor presentador da historia da televisión de Galicia? Contándoos da hora. Tamén cos de agora. Sí. Non contando que diga, yo xa foi alá, xa nada. Galloso non. Eu digo que dos que teñen estudios, Rodrigo Vázquez. Digo eu, Pois, según o que pon aquí, Sí. acabas de dar a resposta correcta. Sí, señor, moi ben. Chanzo arriba. Chanzo arriba. Salza arriba. Imos moi ben. Dúas xa temos, imos pola terceira. Subiu o nivel, Venga, va. Preguntamos agora, cal é a mellor orquestra de Galicia? Pregunta complicada. De cantos trailers? Hai nas de un trailer, 2 trailers, 3 trailers, 4 trailers. Pa min, o grupo Beatriz. O grupo Beatriz é unha gran orquestra, Sí. pero claro, non é galega, son de Asturias, creo, non? É que non é galego, vamos a ver. Son de Asturias. Usted debería saber como a min que é da provincia de Ourense que Galicia realmente é Ourense, Lugo, Asturias e Ponferrada. O resto non é Galicia. O resto é Atlántico. Visto así, ten outra resposta ou quedámonos con Grupo Beatriz? O grupo Beatriz, me encanta o grupo Beatriz. Pois Grupo Beatriz, gran orquestra, é resposta correcta. Aí está. Chanzo arriba. Bueno, quédame un, 2, no. Quedan 2 nada máis Outra. para levar o bote. 5 preguntas, levamos 3, quedan Veña. 2 máis. E a Va. cuarta día, sí. Quen é o máis guapo de Galicia? En relación á edad, Paco Lodeiro. En relación á edad, para mí, Paco Lodeiro. Claro, é que hai que establecer como un hándicap, ¿no? Quero decir, sí. É a resposta Paco. definitiva. Sí, para mí sí. Paco Lodeiro. Paco Lodeiro.
Mandamos un amigo Venga, grande Vive, a Paco está aí. Lodeiro, Está aí para gran velo, traballo, venga, gran Vive. presentador de concursos. E Paco Está aí para Lodeiro, velo, hai que ir vela a casa, pero está aí para velo. Paco Lodeiro, Sí. que está agora mesmo buscando amor por Galicia, Ai, sí, nun é verdad. programa, cuidado, Sí, nun sí, programa, sí, tranquilidad, tranquilidad. É resposta correcta! Chanco arriba! Estou arriba de todo, eh? Quedache a última, amigo. Ah, vale, vale, pensei que ao chegar xa ganaba. No, unha máis para levar bote. 5 preguntas, xa tes 4, é o teu momento. Tamén é a pregunta máis complicada. Atento. Quen manda máis na televisión de Galicia? Pola cantidade de veces que sale, ten que ser Bertín Osborne. Pois, co bote en xogo, Bertín Pero... Osborne é resposta correcta!